máis que outra cousa. Xa no século XIX Benjamin Constant falaba da liberdade dos antigos comparada ca liberdade dos modernos. Este pensador liberal dicía que a liberdade dos modernos implica que cada un, sobre todo, maioría entende dedicarse aos asuntos particulares e, por tanto, a dimensión política nunca terá unha dimensión masiva ou mayoritaria, que eso dicía evidentemente do punto de vista, digamos, de tipo de sufragio restringido, pero mutatis mutandis podemos dicir que a sociedade permanentemente politizada, entendida como tal, a súa movilización, a súa organización, a súa permanente reunión e discusión, etc., eso non deixa de ser un mito que moitas veces bloquea a propia consideración do que é a sociedade e, por tanto, tamén bloquea, digamos, a propia diagnose que facemos desa sociedade. Ben, habería que revisar a historia, habría que revisar a historia para superar ou para ir alén dos mitos da modificación dese pasado glorioso de loita social, onde todos unidos facíamos fronte ao capitalismo ou ao fascismo, e revisar a historia, pero revisar, e isto é importante dicilo, non para condenar retrospectivamente con categorías do presente. Alguna intervención que houve anteriormente, pois si fixo isto, non? E dixo o BNG tivo que non fixo isto, non fixo aquelo, non fixo aquelo outro. Pois si, non fixo isto, nin aquelo outro, certo? Tampouco fixo Pesca Esquerda Galega, tampouco fixo PSOE, tampouco fixo PP, tampouco fixo todas, absolutamente todas e cada unha das comunidades políticas. Podemos dicir cousas que non fixeron e que podían facer e que estaría ben que fixeren. Pero, evidentemente, a condena retrospectiva, é dicir, a falta de análise contextual de como e por que forma as cousas e non simplemente como deberon ser, pois iso é algo importante do punto de vista analítico e algo que o respecto histórico, por exemplo, concretamente, nos recomenda Enzo Traverso. E Enzo Traverso di o seguinte: é un erro de perspectiva querer analizar con anteollos de Jürgen Habermas ou John Rawls unha época que produciu a Ernst Jünger e Antonio Gramsci, Carl Schmitt e Leon Trotsky. Ben, por tanto, deixemos a historia, situémola contextualmente e falemos fundamentalmente do presente. Pero ese presente, na miña opinión, tamén unha esquerda que se pretende renovada, debe tirar conclusións dese pasado. Tirar conclusións e a primeira conclusión que se deriva é revisar os propios conceptos, os propios marcos analíticos, abandonándoos ou adaptándoos ao presente, dependendo ou cambiando por outros novos. É algo que se dixo tamén aquí hoxe en varias intervencións. Hoxe en día, por exemplo, as ciencias sociais máis vigorosas están en condición de achegar valiosos instrumentos analíticos dos que a esquerda pode aprender. Moitos dos conceptos, tal como foron formulados por Marx e, digamos, xa por Lenin, pois teñen unha moi escasa, por non dicir nula, pois capacidade para dar conta das transformacións de toda a caste acontecidas da segunda metade do século XX e dos retos globais actuais que ten a humanidade. Conceptos novos para aprender, para comprender realidades complexas e ofertar solucións a problemas novos. Esa é unha necesidade. Isto non quere dicir que se adoptar necesariamente posicións netamente antimarxistas, é dicir, está claro que, evidentemente, reformulados, sofisticados e utilizados con outras tradicións intelectuais, o marxismo pode estar en condicións de chegar en determinados aspectos importantes achegas. Por exemplo, penso agora na análise da estrutura social das sociedades complexas, verdade, como nos últimos anos hai autores neomarxistas, híbridos con Weber, híbridos con Durkheim, que tratan de explicar a complexidade da estrutura social das sociedades complexas. E Galicia é unha sociedade complexa. Onde están os marxistas que analizan a nosa sociedade? Onde está unha análise de clase seria, contundente e empíricamente fundamentada en Galicia? Non ocorre iso. O que xa en Galicia, e opino eu que xa en Galicia, é un certo tipo de marxismo latente, tácito, un marxismo que eu me atrevo a calificar de paleomarxismo, de paleomarxismo vulgar, escolástico, fosilizado, superficial, que informa moitas veces cosmovisións, que informa moitas veces interpretación da realidade e daí moitas veces se deriva que esa interpretación absolutamente maniquea, absolutamente simplista da realidade ou as alternativas que se ofrecen, pois evidentemente
normalmente, partindo de seus principios, nunca son acaídos. Se hai que dicir que creo que hai un déficit importante en Galicia, na esquerda en Galicia, non en outras partes do mundo, pero sí en Galicia, de repensar o pasado, de estudiar e tirar leccións da historia da esquerda no mundo e dos cambios acontecidos en todos os aspectos. Se descontamos o caso da inexistente PSK Esquerda Galega, podemos asegurar que houve unha preguiza histórica e un gran conservadorismo ideolóxico na esquerda nacionalista a hora de estudar, debater e, eventualmente, modificar categorías, conceptos, análises e propostas. Por poñer un exemplo, cando en 1990 se publicou a única obra de carácter estructural que propuña elementos para unha reformulación e modernización da esquerda nacionalista, cal foi o factotum e que Antón Mamonde, cal foi a resposta do nacionalismo mayoritario naquele momento? A resposta foi o silencio de todo o nacionalismo ou de gran parte do nacionalismo. Ou siga vendo como amosan as reaccións a este mesmo foro no que nos encontramos con supostas programacións paralelas ou non tan supostas, con xente que ven, que non ven, que ven os dos sitios, que a veces me apuntan, que xa non ven de ninguna maneira. Ou, e hai, siga vendo un medo atávico no nacionalismo galego, a libre discusión de ideas, a deliberación pública, sobre todo, aínda que non só, na súa facción hegemónica ao PEC. Ademais, creo que se pode observar que ante a situación actual de crise política ou sistémica na que estamos instalados, pois como hai un certo reverdecer de vellos mitos, un repregue a vellas e caducas seguridades. Non é máis que pasearse polos foros sociais, ler determinadas revistas electrónicas, algunhas de nome antigo, ou algún artigo na prensa galega, para chegar á conclusión dun renacer máis retórico que outra cousa, dun vello discurso de esquerdas, un vello, un tradicional discurso de esquerdas, que no fondo debe directamente do vello discurso comunista tradicional. Como é posible que nesta altura podamos ler nun rapanovo que escribe moito na prensa e nos blogs, negar que a masacre de Catín foi feita por Stalin? É un disparate tremendo que evidentemente é un feito anecdótico, pero que evidentemente algo ten de síntoma, e o síntoma, pois o paradoxo de todo isto, é dicir, dar renuente persistencia e continuidade de principios ideolóxicos e marcos interpretativos como sinalados, derívase un efecto paradoxal, dado que tales principios ideolóxicos non teñen oportunidade de contrastarse aquí e agora coa realidade, prodúcese unha sorte de esquizofrenia política e abre un abismo cada vez máis grande entre aquilo no que se cree e aquilo que se fai, o que ten como resultado que a acción política pode acabar sendo, irónicamente, unha política sin ideas e sen valores, cortoplacista, improvisada, ineficaz e, ás veces, oportunista, ou mesmo outras cousas